Pero como ven, xa a imaxe fala por si súa tamén, estou rodeada de plantas. É un momento de Clara Redondo, de plantitis crónica. Que tal, Clara? Moi bons días. Moi ben, bons días. Ainda que en algúns lugares parece que os días están un pouco... Costouche chegar hasta aquí. Bueno, en Santiago a cousa está tranquila. Comecía a chover, pero fai frío. Bueno, efectivamente. Imos ir vendo a situación do temporal, como decía. Tomamos ora un momento de relax. Claro, para non estar cubertas de plantas, porque... Mi madriño que nos trouxeste xoxe, Clara. Se cambiamos así un pouco a temática, aquí é un ambiente como moi tropical. No anterior programa falábate un pouquinho da monstera deliciosa e quedábame como pendente. Oxe quería facer como un programa especial solamente para ela, en plan para falar dos seus cuidados, para contarle a xente as cousas que fun descubrindo ao longo do meu tempo con elas, porque estas son algunhas delas, teño máis. Pois empezamos, entón. Empezamos. Veña, por onde queres empezar? Cando queiras. Por os cuidados. Vamos a empezar un pouco polos cuidados xerais. Veña. Non, para unha persoa principiante que ten unha monstera na casa. Vale, esta é unha das plantas que sí que podo dicir que vale para unha persoa principiante. Para unha habitación que teña unha iluminación tirando a baixinha, non precisa de ter moita luz, agora precisa de espazos moi grandes. Podemos apreciar aquí como diferentes tamaños. Como vai evolucionando a planta, non? Sí, o sea, temos como esta. Esta é como a máis grande que puiden traer aquí, pero eu na miña casa teño unha que... Bueno, supera a miña altura con creces en cousa de soamente un ano. Entón, se non queremos que de repente... Eu creo que temos esa imaxe da túa planta. Eu mandei vos... Sí, temos aquí un vídeo de como se fan os tutores, bueno, de como arrego na ducha. É toda unha experiencia ter unha planta destas dimensións na casa e cada vez que ven alguén impresiona. Sempre dí, mira, as outras plantas non sei, pero esta... levaba conmigo. É unha planta que impresiona moitísimo. Eu creo que dentro das plantas tropicais é como a raíña da jungla. Por estas follas fenestradas tan grandes que ten, neste caso non, pero eu teño, pois eso, as miñas folliñas poden chegar a ter este tamaño. Entón, como podemos facer para ter unha monstera deliciosa sana na casa? A miña primeira recomendación sería prestar especial atención ao sustrato que lle poñemos a nosa planta. A monstera deliciosa é unha planta de raíces moi grosas e precisa ter boa aireación no chan. Isto que quere dicir? Que non podemos empregar solamente un sustrato universal. O ideal sería que estivese formado por cortecinhas. Eu poñolle a todos os meus sustratos perlita, que son como estas boliñas brancas. Isto facilita que, cando nos regamos a nosa planta, estas boliñas enchense e van creando como pequenas bolsiñas de aire no chan para que as raíces respiren. Isto, como che comentaba, fai dous programas, é outro tema que algún día tocaremos. É que temos aquí de todo mesturado, eh? Sí, como hai un... Bueno, aquí hai incluso un pouco de musgo sphagnum... Bueno, eu que intento sempre comentar a xente nas miñas redes sociais que intenten simular o chan que teria esa planta na natureza. Aquí, entón, vou falar un pouco de como crece esta planta na natureza. As monsteras deliciosas, bueno, as monsteras, en xerais, o que fan é trepar polos árbores. É que é algo que a xente, pois, moita xente non sabe. Se esta planta non a poñemos nun tutor, ela comezará a reptar, porque na natureza o que faría é reptar ata topar un árbol polo que trepar. Para subir, claro. Entón, ti tutorízalas, non, polo que ves? Todas, sí, porque senón tamén collen polvense tolas. O sea, poñense un peciolo por aquí, unha folla polo outro lado... Pero que empregas para... Porque vexo distintos tipos, non? Aquí tens unha variña... Nestas dúas opcións son dúas plantas noviñas que aínda non as puxen en como a mí me gusta telas, que é en macetas de terracota de bo tamaño, porque estas plantas sí que non lles dá medo ter un espazo onde botar as súas raíces a medrar, e despois poñerlle un tutor. Este tutor daqui non é o meu favorito, pero era o que podía eu traer ata aquí. O que nos podías traer aquí para o estudio da revista. Que fan os tutores? As raíces aéreas das monsteras deliciosas entran no tutor e alimentanse tamén cando nos os pulverizamos, porque estes tutores precisan de ter un ambiente húmido, de que os pulvericemos ou, como se vía antes nos vídeos, metelos na ducha e duchalos. Claro, porque o tutor ten que ten por dentro? Este en particular ten unha mezcla de musgo sphagnum, corteza de pino como esta e vermiculita.
que é outro material que absorbe bastante humidade. Entón, a xente, moita xente, di, jo, é que eu quero a monstera deliciosa, pero coa folla grande. A min gustame que a folla sexa tremenda. Sí. Vale, é moi difícil que unha monstera deliciosa teña unha folla grande se non lle aportamos un lugar por onde trepar e, polo tanto, un lugar onde as súas raíces aéreas tamén estean alimentándose. O sea, eu teño visto, e a miña propia planta ten unha macetiña deste tamaño, sí, e a maior parte das raíces aliméntase no tutor. É que como se fose unha maceta que sube para arriba, non? Como sí, para que o entendamos. Por exemplo, este está feito pois, con este soporte que a mí non me dá estabilidade, esta planta pesa, conforme crece o seu tallo vai engrosar, as follas medran, os pecíolos tamén. Entón precisa dunha estrutura que, bueno, víase no vídeo anterior. Pois, podemos poñer o vídeo anterior, compañeros, para que se explique. Había unha clara estructura de unha reixa, non? Sí, este vídeo aquí nada. Unha reixa metálica onde lle pos unha vara firme, no meu caso puxen extensible, porque xa se pode crecer 4 metros para arriba, pois que crezca. Claro. Solamente me falta casa. Claro, efectivamente. O teito alto. Pero canto máis firme sexa este tutor, millor. Canto antes o poñamos, millor. Por exemplo, neste caso, que xa vemos por aquí, non sei se, que xa se ven como as raíces aéreas están intentando levantar do chan, ¿sí? Xa podemos colocarlle o tutor por aquí para que ela o sinta e comece a trepar. Claro, cando vemos que as raíces, non, como neste caso, empezan a sair, sí, por aquí, por en plan, esta que zona. Vemos por aquí este tallo. Sí. E moita xente, pois, por exemplo, estos dous están simplemente para ordenar, non, para claro, darle un pouco de xeito á planta, pero os tutores poñense sempre na espalda do tallo da monstera deliciosa. Por un lado, normalmente, están as raíces, sí, e polo outro lado están as follas. Aí é onde temos que colocar o noso tutor. Polo lado, onde están as raíces, que é por onde ela vai subir para arriba. Vale. Así como datos, un dato de interese, que a min parece moi curioso, é que as monsteras deliciosas, non, cal é a razón? Por que de repente as follas comezan a coller e poñerse como os buratiños, as fenestraciones, eso, a idea. E a cousa que ela é moi empática coas folliñas que hai baixo, das follas, sí, máis grandes, entón, cada vez son máis grandes, pero fanse os agujeros e tal, para que a luz poida filtrarse nas folliñas que hai máis claro, embaixo. Mira ti a mina ignorancia do mundo das plantas, Clara, que eu dixen aquí debeu de vir un bicho e comeulle un cachiño da folla. Non, non, isto é para que facerlle favor á folla de abaixo, sí, para que se aire. Sí, para darlle, o sea, luz. Para que teña luz nas folliñas de abaixo, tamén ten un pois tamén a protexe, non? Canto máis grande é a folla, máis fácil é que rompa, de repente todos estes buratiños, pois, bueno, dalle, non sei como se chama este concepto de que, bueno, pois o aire pasa, sí, pero non rompe, non sei, sí, aquí estas cousas ergonómicas ou o que sexa. Despois, tema do rego, sí, este sí que é como un punto moi particular con esta planta, é que precisa moi pouquiño rego. E cando a regamos de máis, comezan a aparecer como pequenas pintiñas negras, porque a folla comeza a apodrecer. Sí. Claro, esas feridas non se recuperan nunca. E a planta é unha planta que crece principalmente cara arriba. Entón, claro, sí que é importante que nunca reguemos de máis. Sempre esperemos a que as folliñas, normalmente, cando teñen sede, comezan, esta, por exemplo, comeza a ter aí un pouquiño de sede, comezan como a rizarse sobre si mesmas, non regar ata ese momento a nosa monstera deliciosa. E logo, temos un vídeo tamén moi curioso, no que nunca vin, para facer esqueixes botas de un pouco de canela, ou como, sí, para facer esqueixes e reproducila. Sí, nalgús, a ver, mira, esta planta está así moi bonitinha para ensinar. Sí. É para un tema de antifúnxico. Dice que a canela ten propiedades funxicidas, entón como que axuda que ese corte non se infecte. Nada, como o tema da propagación da monstera deliciosa é hipersinxelo. O sea, a monstera deliciosa, ademais, é unha planta moi agradecida porque ensínanos perfectamente o que é o seu tallo e por onde temos que cortar. Neste caso, temos vense como os nudos, non? Temos un tallo e o que denominamos nudos é de onde parten os peciolos da nosa planta. Que son os peciolos, claro. Os peciolos, sí, perdón. No, pregúntase porque non o sei. Sí, pero ah, claro, vale, o peciolo é como, sí, a parte que parte do tallo,
tallo e une a folla co tallo, que moitas veces en moitas plantas pues, teñen vida propia e móvense dependendo do que a planta precise. Sí. Entón, nada, os nudos eso, conforman os arraíces e os peciolos. Nos o único que temos que facer é un corte cunha ferramenta ben afiadiña, moi ben desinfectada, en 45 grados cortamos a plantiña por aquí. Podemos eso, como bueno, espolvorear un poquinho en canela, e despois tamén é recomendable deixalo secar un pouco, en plan dentro, pues, non sei, 24 horas, por exemplo, porque se que a mostera ao ser un tan grosa, se a poñemos directamente en auga, pode apodrecer. E a idea é que, bueno, de aquí tardan moitos, es que elles a veces se saca raíces, pero en cando comecen a sacar unha boa mata de raíces, eu sempre digo a xente como unha man, o sea, imagínate como unha man de 5 raiciñas ou 3, cunha longitude de dedos así grande, nese momento é cando poderíamos pasala unha maceta pequena, nunca dun tamaño grande, máis ou menos como este podría valer, que son, non sei, creo que 12 centímetros, e cun sustrato que sexa moi aireado. Bueno, estamos, vamos a decilo, ¿no? Porque tes aquí, o sea, trouxéstenos aquí unha das túas plantas máis preciadas, máis valoradas no mercado. Trouxen. Clara. A ver, no mercado hai cada cousa, pero plantas de miles de euros, que unha pasada, algún día falaremos de ese tema. Eu trouxen unha das miñas plantas máis especiais porque, bueno, pois era monstera deliciosa tamén, e que monsteras deliciosas hai varias. Esta deliciosa, bueno, podemos dicir, a básica, a normal. Esta é unha monstera variegada, albo variegada, que se chama. Esta é unha monstera Thai Constellation. Non sei se aprecian ben as follas, porque tivemosla que poñer así para que non nos tape anula, non las dupas. Pero pon un momento e logo apartámoslo outra vez, como ti consideres que, logo apartámoslo outra vez. É unha planta que é maravillosa. A mí me parece moi impresionante. Cando as vexo na miña casa non me parecen tan grandes, e cando as vexo en pantalla digo, o mellor a cousa está índose de madre. Clara, que non queres decir o precio? É que, mira, é que non. É moi cara, é unha planta de... Bueno, estas plantas, a peculiaridade que ten é que canto máis grande é, máis follas ten, e como que cada folla aumenta o valor. Claro, aumentando o valor da planta. O valor, centos de euros, depende de a cantidade de blanco, pode variar para arriba ou para baixo. Algún día falaremos de eso tamén. Clara, moitas grazas. Gracias a ti. Graciñas. Hasta logo.